¿El logotipo por aquí? Para hacerle un recado. Pues ya nos veremos. Había que comprobar. No sabes lo que me pasó otro día. Mucho quería decirte. Espero que no se haya puesto a pensar. Puede ser. Contamos ya. ¿Sabes? He pedido denuncia. Llevo 2 semanas en el lugar. Pero tienes parra. ¿Para qué me contas? ¿Para qué os matar? ¿Para qué me ayudes? ¿Para qué te voy a contar? Coye. ¿Cómo que quieres más? Si no nos pagas su pedido de denuncia. Bueno, en media hora, onda siempre, y ya falamos. Hombre, si eso, llevamos unos días en ver. Sí, bueno. Pero ti que pensas, que somos parros. Es que ainda no cobré, pero mañana pagaré con lo todo. Esta es tu última oportunidad. Si mañana no tenemos los cuartos, pagarás los cuartos. Días. ¿Qué temos? Homicidio, disparo craneal, bala de 9 mm de calibre. Eu supoño que será unha pavonada Taurus, xa que é máis común neste tipo de negocios. De que tipo de negocios estás a falar? Bueno, debido a esta bolsilla que topei no bolsillo esquerdo do corpo... Xa, comprendo por que tipo de negocios nos estamos movendo. Bueno, penso que deberíamos ir a interrogar os veciños da zona para ver se teñen visto algo. Manténos informados. Bon día. Viches isto? Pon que de pequeno foi abandonado no orfanato da Nosa Señora do Carmen. Mira, atopaches algo máis? Sí, vi que a irmán vive perto da cidade. Acercámonos. Vale, pero é hora do café. Fagamos unha parada de camiño. Bos días, podes facerle unhas preguntas? Chamo Sweet, esta muller está agochando algo. Atopamos o cadáver do teu irmán. Vamos a facer unha serie de preguntas. Merda, adiantáronseme. Como que se adiantaron? Verá, meu irmán e eu tiñamos unha relación complicada. Que estaba facendo martes pola tarde? Non teño nada que dicir, é a miña vida e non lles importa. Pois nese caso terá que comprender que é sospeitosa dun asasinato. Ten dereito a un abogado. Se non o pode permitir, será lle asignado un do oficio. Ti que pensas? A verdade é que era unha señora moi rara, eh? Ese comentario de merda de adiantáronseme, eu non entendi. Eu tampouco. Non sei se foi ela, pero isto xera moi mal. Vostede non se preocupe por nada. Bos días. A ver, señora, describa o sucedido. A ver, dous rapaces discutiron, matárono, caíu, teño unha foto. A ver, señora, mostre unha foto. Teño unha foto. Caíu, morreu. Sala, cortaches. Teño unha foto. Señora, enséñame unha foto. Morreu. Morreu. Bos días. Que estaba facendo vostede o martes 19 ás 6 da tarde pola rúa central? Estaba paseando a miña cadela. Xuste ese mesmo día tiña cita no veterinario con ela. E logo que pasou? Pois que esa mesma tarde morreu Xesús Feixó. E unha testigo mostrounos unha prova onde sae unha persoa moi parecida a vostede. Pois eu tiña cita no veterinario con ela xusto ás 6. Aquí mesmo teño o recibo. Mire. Pois mira, é verdade. A prova ten agora. Gracias pola declaración. Xa pode marchar. Aburi. A policía nunca descubriu quen fora culpable do asasinato de Xesús. Algúns din que puido ser a testemunha loca que apareciu na comisaría. Outros afirman que eso da excusa de ir ao veterinario estaba moi vista. Supoñemos que sempre estará presente na mente das investigadoras. Só dicir que a que saía perxudicada de que Xesús non pagara era a narcotraficante máis coñecida de Galiza. Era Xoana Iglesias.